Pois para min, a Galiza dos anos 10 foi unha década de falta de oportunidades, non? Eu, cando Feijóo entrou a gobernar, eu tiña 20 anos, polo tanto, para min, toda a miña idade adulta foi baixo o mandato de Feijóo. E eu percibín, e creo que como a mí moita xente da miña xeración, de que non había ninguén na Xunta cuidando, dando oportunidades, e que o único que nos abocaba este goberno era coller as maletas e a migrar ou estar nunha situación hiperprecaria, que temos unha sensación, creo, como de presente hipotecado permanentemente. E eu creo que iso é o que hai que porlle fin, porque non só a nosa xeración, sino a que está por vir, que esa xeración da crise, eu creo que está nunha posición de desesperanza ante este goberno do Partido Popular. Eu o que vin é que durante estes últimos anos o único que se fixo foi recortar e non ter ningunha alternativa para ningún sector económico. E agora que xa levamos varios anos sin crise, a sensación é que Galiza sigue estando en crise, porque temos unha crise nas electrointensivas, porque seguimos tendo unha crise demográfica brutal, porque a xente ten que marchar, porque hai emprego precario, porque non paran de pechar empresas no noso país. Entón, claro, o problema é que todo isto é consecuencia da mala política que se fixo durante estes últimos 10 anos. Con outras políticas as cousas serían moi diferentes, porque un pode facer unha aposta pola innovación, un pode facer unha aposta por garantir servizos públicos, un pode facer unha aposta por ter realmente unha rede que axude nos momentos de máis dificultade, e aquí non se fixo nada. Non se fixo nada. Eu creo que ao contrario, que se aproveitou a crise económica como excusa para desmantelar. Sí, sí. Para apostar por un modelo de cesión de un montón de cuestións públicas, de servicios públicos, a mans privadas. E eu creo que tamén o que está en xogo é ese modelo de gobernanza, un modelo que xera ao final un empeoramento das condicións de vida, unha degradación dos servicios e que é necesario recuperar para o público moito do que o Partido Popular aproveitou precisamente esa crise para regalar.